universo inteiro celebra o Día da Toalla en homenaxe a Douglas Adams, el cómico británico falecido non el 25 de maio de 2001, senón en 11 de maio. Douglas Adams, o creador da Guía do Mochileiro das Galaxias, a volea pela galaxia en Portugal, The Hitchhiker's Guide to the Galaxy en versión original. Ben, os fans de Douglas Adams, os fans de Douglas Adams só conseguiron organizar unha homenaxe póstuma a Douglas Adams 2 semanas depois de falecido o artista, e decidiron renderlle homenaxe cortando un obxecto mítico que aparece na súa ópera prima, e ópera prima no sentido galego-portugués, non no castellano-español, o Guía do Mochileiro das Galaxias, como dixo. A toalla é a cousa máis útil que un mochileiro das galaxias pode carregar en riba. Hoxe daban este tempo, despois parecía que ia chover, como sempre, entón a toalla teria sido de grande utilidade nesa circunstancia. Al final non choveu, non usamos a toalla como guardachuva, mas casi daba por usala, podíamos tomar o sol se tivese saído un poquinho antes. Naquela raiola dali. Naquela raiola dali, perfectamente. Ben, pero como non viñemos a escoitarme a mí mesmo, eu menos que ninguén, que xa me escoito moito, senón que eu o primeiro, de feito estaba aquí a 7:30 hora española, por se viña alguén distraído pola hora que non era. Eu o primeiro vin escoitar aquí o Kiko. Bon, só dicer unha cousa, que desde hai 3 anos facemos coincidir o Día do Orgullo Luxista e Reintegrata pola carga simbólica que ten a toalla para nós, luxistas e reintegratas galegos e galegas. Facémoslo coincidir co Día Internacional da Toalla. E, bon, agora debemos the power, darnos a nós mesmos e a nós mesmas unha grande salva de palmas, porque podemos dicer, sen temor a equivocarnos, que somos a máis grande concentración toalleira da galaxia e tal vez do universo. Obrigado a todos e a todas por vir, e agora xa, se máis demora, vamos a escoitar o grande Kiko Cadaval e a pequena. Necesitan algún complemento desta, non? Na mochila temos un complemento moi interesante. Hola, boa tarde, señores e señores. Na arte da oración, na arte de orar, hai varias especialidades. A min foi me encomendada unha arenca. Unha arenca é un discurso onde se repete dun modo mnemotécnico para persoas que xa saben o que se vai dicer, e que máis que nada é para comprobaren e de algún modo estar en comunión, e lembrase todo isto. A arenca é propio do estamento militar, aínda que tal como a describen eu, unha arenca pode ser propio do religioso, que é persoas que repeten unha vez, mas cando está moi pautado é unha oración, unha reza, que entón é cando todos poden acompañala. Unha arenca máis ou menos é unha forma retórica, oratoria, para repetir o que todo o mundo xa sabe. Segundo, despois está o sermón, ou a forma da homilía na igrexa, que é cando as persoas máis ou menos saben o que lle van contar, mas pode haber unha sorpresa. Normalmente os padres católicos ou os imáns protestantes non, musulmanos acostuman a reinterpretar de maneiras extraordinariamente imaginativas as rezas e as sagradas escrituras. Entón, moitas veces aparece unha forma retórica na que se maltrata ao povo, e é a que a min me sae con máis facilidade, non unha na que o povo non se sente satisfeito, senón que se sente maltratado. Entón, como hai persoas por aquí que son alleas tanto a boleia de grasa, ao grande movimento universal de conseguir as cousas ao maior de grasa que se poida, e son alleos ao movimento luxista reintegracionista do galego, que a verdade é que iso é casi todo o universo, é alleo a estas conviccións. Si, é unha cousa na que nos podemos sentir moi excluídos. Aí é que vamos nós, a exclusión, porque a exclusión vennos de todos os lados. Por exemplo,
desde o idioma que actualmente co seu guardachuvas cobixa e protexe a nosa lingua, que é o español, que é o que nos facilita as formas modernas de falar, as maneiras de referirnos á linguaxe informática, á linguaxe do motor, etcétera, etcétera, mas as formas literarias barrocas sempre o galego aproveita a protección dun idioma tan importante e vai pegando dai as cousas. Entón os reintegratas son rexeitados por os falantes desta lingua que pensan que é unha perda de tempo. Somos igualmente despreciados polos partidarios da norma oficial do galego, que lle parece que temos a culpa da existencia de Gloria Lajo, que fomos nós quen a educamos en algún sitio de Rusia ou de Cuba, e que por eso a Galicia bilingüe sae como reacción a 4 payasos que escriben a LHA o que Deus, ao dictar o Xénese, recomendou o uso do duplo L. Correcto. E finalmente somos rexeitados polos portugueses e máis polas ex-colonias portuguesas representadas aquí polo presidente do Movimento de Libertación Nacional da Cova da Moura. Que tamén pertence a unha minoría porque rapidamente vai ser esmajado o bairro da Cova da Moura, van montar ali vai ser esmajado polas máquinas, as catrepillas, e vai ser montada ali pois un centro comercial que é a forma ritual da cultura portuguesa na actualidade. Todos os domingos os portugueses reúnense en centros comerciais. E os galegos non. Os galegos van tomar o aperitivo. Antigamente tomábase chiquito, que era unha influencia da cultura vasca, mas agora eu xa ouvi xente dicir que vai tomar o aperitivo. Se realmente queredes reconstruir a penosa ruptura histórica feita polos nosos irmáns do Sul hai 800 anos, tendes que comenzar a ir pasar o fin de semana na área central e máis na Callada Británica ou Corte Inglés.